En capítulo laboral, a historia é distinta. Unha empresa que sigue tendo problemas na estrada e que xa finalmente optan por plantear ou poñer en riba da mesa cale públicamente a súa situación. A empresa de mobles Goldar actualmente chamase Orman SL e dende a CIGA estaban traballadores e tamén membros do sindicato para dar conta de cale a situación actual complicada da empresa. A da que vamos a falar hoxe chamase Orman SL, pero en realidade era que antiguamente fora Muebles Goldar, vale? Emilio Goldar, que sabedes que está aí situada aí en Matalobos, non? Que é unha empresa máis histórica na estrada. E agora explico-vos por que tamén se chama Orman e por que vai esta rolda de prensa, non? A partir de que a rolda de prensa ven dada porque estes traballadores están agora mesmo 5 meses sin cobrar máis unha paga extra, e que xa estamos ademais co proceso xurídico en marcha. E agora vou facer un pequeno resumen de cal é a situación e como chegamos a esta situación, vale? Estes traballadores eran traballadores do mercantil Emilio Goldar, eran traballadores que teñen antigüedades, moitos deles por riba incluso dos 20 anos de antigüedade na empresa, e o ano pasado, fai un ano e medio aproximadamente, a altura de primeiros de ano 2008, pois o jefe desa empresa, Antonio Goldar, pois di que se vai a xubilar e pretende xubilar aos traballadores pagándolles pois un mes de salario máis, finiquito que se lle deudara en proporción de pagas e de vacacións. Como esta empresa era unha SL, obviamente ese tipo de despido non sería viable, porque ese despido é un despido para cando o jefe ou o traballador da empresa está resida por o réximen de autónomos, non? Por exemplo, como Moles Torrado, que sabedes que pechou fai pouco, pois era o propio CIF da empresa era o CIF do propio jefe, neste caso, digo Garrido, perdón, non Moles Torrado. E Garrido jubilarse, pois pecha a empresa e o único que manda a lei para indemnizar é un mes. Neste caso, como era unha SL constituída, pois se ele se quere jubilar, a SL sigue funcionando, non? Porque é un ente xurídico aparte del mismo. Entón, obviamente, se quixera despedir os traballadores, debería indemnizalos como por un despido tradicional, non? O tema é que o jefe non quiso entrar en razón, se acabamos indo de xuicio. Estes traballadores foron despedidos nesas alturas, chegaron a ir ao paro e a cobrar a prestación e, posteriormente, unha vez que houve xuicio por ese despido por parte da mercantil Emilio Goldar, pois tiveron que ser remetidos ou indemnizados. A empresa non quiso indemnizalos, entón remitiunos e volveron a traballar pois a altura da primavera dese mesmo ano, do principio do verán, vale? Durante un tempo seguiron retraballando con Emilio Goldar, non? Despois de ter sido despedidos debido a esa sentencia e casualmente parécenos pois a altura de primeiros de ano, pois aparecenos Emilio Goldar coa noticia de que vai a vender a mercantil, non? Que vai a vender a empresa, vai a traspasar a empresa e con ela todos os traballadores que existen na empresa, non? A nós isto sonounos a verdad, xa diciros do principio a xogada pois como mínimo sospeitosa, non? Porque viñamos xa dun proceso de uns meses atrás no que ele intentara despedilos por casi nada, non? Entón, tiñamos medo de que esta xogada de vender ahora mesmo a mercantil a outra sociedade pois fora en realidade unha maneira encuberta de formalizar esos despidos dunha maneira barata, non? E, polo que vou explicar agora, obviamente, a maniobra foi esa. Chegaron aquí dúas personas, dous rapaces bastante novos que tiñan constituída unha sociedade que se chamaba Orman e viñeron dicíndonos que estaban negociando ca propia empresa con Emilio Goldar e máis os seus asesores de cada un, pois estaban negociando o traspaso de todos os bens da empresa a esta nova sociedade, non? Que pasaría a chamarse Orman SL, pero cos traballadores subrogados da antigua mercantil que era Emilio Goldar, como vedes nas fundas que levan, Emilio Goldar Moles Emilio Goldar SL. En principio nos decimos que non estamos de acordo, de feito ningún o representante dos traballadores que me acompaña aquí sentado ao meu lado, que é Juan Carlos Quintela, pois obviamente temos unha reunión cos traballadores e non estamos de acordo nese traspaso porque non temos ningún tipo de garantías. Date conta, como dicía antes, son traballadores con unha longa trayectoria na carpintería e na banistería nunha empresa histórica do sector como era Emilio Goldar e non estaban dispostos a marcharse con un grupo de xente, obviamente por idade e por todo, con unha inexperiencia clara
e con un traballo que ademais non tiña moito que ver o que estaban facendo eles. Esta xente banista son xente que fai mobles e esta xente pois un poquinho máis o que levaba, por decirlo de alguma maneira, era a carpintería de obra, cunha empresa con moi poquinha antigüedade. Entón nos entendíamos de que isto podía ser unha xogada para que se desfixera de eles Antonio Goldar, non? Que era o que se quería xubilar nese momento. E entón comunicamos nunha reunión neste mismo local a xente da sociedade entrante que non íbamos a firmar ningún documento e que non estábamos de acordo. Outra cousa é que se eles arreglan ese cambio coa empresa matriz non nos podemos negar, porque no momento que nos subrogan con a mesma antigüedade, cos mesmos dereitos, pois non podemos decir, pero sin embargo non estábamos de acordo porque nos abogaba a xogada. E efectivamente, aos poucos meses de ter feito ese intercambio, no que nós non participamos nin asinamos, cobraron pois os 2 ou 3 primeiros meses, porque foi a altura do mes de marzo, e a partir de xuño esta xente deixou de cobrar. Hasta o día de hoxe, nin pagas, nin salarios. A nos parece, como decía, unha xogada sospeitosa, por non decir mafiosa, por non recaer últimamente moito neste tipo de datos, da xente que está aproveitando estas crisis para desfacerse do personal que lle sobra. Neste caso, Emilio Goldar quería jubilarse, ou Antonio Goldar quería xubilarse, e para xubilarse tiña que desfacerse do personal. Entón, eu creo que buscou, negociando con asesoría e co tal, unha estrategia para poder desfacerse destes traballadores con unha sociedade que asumiu a antigüedade desta xente sabendo que non iba a ser viable. Porque podes dicir, no, bueno, foi mala sorte, eles asumiron a estes traballadores, e asumiron a nave, e asumiron todo o tema da empresa anterior, e como hai crisis foi po carallo. Pero bueno, eso pasaría se esta xente ten unha estabilidade. Pero que desde que se fixe intercambio deixaron de cobrar prácticamente e non teñen traballo efectivo. De feito, temos varias resolucións da inspección de traballo nese sentido. Esta xente ten estado igual, pois toda a xente que vedes aquí traballando nunha mesma mesa, porque non teñen traballo efectivo e real. Creo que xa están cansos de barrer a nave e incluso tiveron grandes largos períodos de tempo nos últimos meses, no mes pasado en concreto, en que nin siquiera tiñan luz, porque lle desengancharon a luz varias veces. Entón, obviamente, non nos xoga isto a unha xogada xuxa para que a empresa principal se desfaga buscando pois un cabeza de turco, neste caso Orman SL, que son os que están cargando co morto e, ao parecer, pois están tranquilos, porque xa digo, nos pasamos por ali, facemos asambleas a diario, pasamos diante do que hoxe por hoxe é patronal, e non lle molesta o máis mínimo, e están a 4 meses sin cobrar, logo farán 5, máis unha paga extra, non?